As follas comezan a caer nestes viñedos da adega Pazo Señoráns, no concello de Meis. Estamos nun momento de relativa calma, xusto antes de iniciar a poda e aínda coa resaca da vendima. Na denominación de orixe Rías Baixas recolleronse este ano algo máis de 42 millóns de kilos de uva, unha cantidade lixeiramente inferior á campaña anterior, pero máis que positiva dende o punto de vista da calidade. A uva madurou moi ben, tiña un moi bo equilibrio entre grado e acidez. Vendimiamos máis ou menos en fecha, o 12 de setembro, que é máis ou menos unha fecha de lo máis habitual. Non tivemos enfermedades, o sea que ao final a uva comportouse dunha maneira maravillosa. Además foi unha vendimia agradable, un pouco intensa, porque tivemos que apurar un pouco para evitar as choivas, pero non hai queixa e o viño pinta moi ben. Nesta adega elaboran de xeito habitual 4 albariños, xoven, colección, selección de anada e tralos muros. Polo de agora, a súa xerente non se aventura a describir como pode ser o viño desta anada de 2024, aínda que ten algunha intuición. O viño non acabou, acabou a fermentación alcohólica, hai algún depósito que este ano imos ter que facer maloláctica, logo nos damos unha crianza sobre lías, o sea, hai que esperar bastante para darche realmente unha cousa sincera e realista do que vai ser añada. A mí, a priori, técnicamente falando, co que teño visto, recórdame bastante o 2010, cosa que nos alegra moito a todos, porque foi unha añada que a mí me gustou especialmente. O sea, que a ver se siguen as cousas así e podemos dicir que ten algo que ver co 2010. Esta adega, que mantén aínda o seu espírito familiar, ten 21 hectáreas e media propias. Ademais, traballa con moitos pequenos viticultores da zona ata sumar outras 33 hectáreas. Social e económicamente falando, mantemos un pouco a riqueza da zona, que as pequenas parcelas sigan en manos das mesmas familias, que les as coiden, que haya moita zona verde, que teñan un rendimento económico a maiores do seu traballo habitual. Iso vai que sea unha zona moi rica. Entón, nosotros non somos unha adega moi grande, pero sí que é certo que traballamos con moitísimo viticultor pequeno. Bueno, nos gusta traballar así. Agora é verdade que hai un perfil de viticultor moito máis grande, pero nos levamos 30 anos traballando ca mesma gente, mentras eles estén contentos, nos entendamos, respeten un pouco a maneira de traballar que temos, pois todos seguimos adiante. A adega está xa preparada para este Nadal, un dos momentos máis importantes en canto a vendas. Nos últimos anos están observando un comportamento peculiar que, así todo, non supón unha mingua no seu negocio. Está o mercado un pouco raro, a xente está prudente, está preocupada, entón, debo dicir que hai algún previsor que xa arrancou coa campaña de Nadal. Temos 3 ou 4 clientes habituales que xa están en ello, pero sí que é certo que parece que ven lenta, o sea, que se chegará a última hora, que debo dicir como ven pasando nos últimos anos, que todo deixan para o final, e a finales de novembro acordan que hai que facer os regalos e rapidamente pasan o pedido. O principal mercado de Pazo Señoráns é España, con todo o 40% da súa produción destínase ao mercado internacional, destacando a súa presenza no Reino Unido ou nos Estados Unidos.